Ola a todos e a todas, aquí estamos de novo neste novo capítulo de Contra o Crono. Hoxe imos vos resumir todo o corrido na cuarta proba da tempada do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Facemos parada no Rally Mariña Lucense. Estamos no norte da comunidade na provincia de Lugo e á beira do mar Cantábrico. Este é un enclave sorprendente e moi rico en patrimonio natural e cultural. Entramos en Viveiro, unha vila con máis de 900 anos de historia, visibles no seu centro histórico, onde se conserva un gran legado medieval. Se cruzas a Ponte da Misericordia, entras a través da Porta de Carlos V no antigo recinto amurallado. E aí, como testemunha do noso paso, a imaxe de San Roque, un dos santos patróns de Viveiro, danos a benvida. Tamén atoparemos a Praza Maior e tamén as igrexas de Santa María, San Francisco ou a Gruta de Lourdes. Todo nun enclave histórico visible dende o punto máis alto da zona, nun miradoiro de San Roque, onde se observan tanto Viveiro como Covas, dúas das localizacións con maior actividade neste Rally Mariña Lucense. Na súa sexta edición, a organización dispuxo de 8 tramos e 88 kilómetros cronometrados, coas dobres paradas o Vicedo e Ourol na matinal. Este último foi unha das novidades da edición, porque os tramos de Cervo e Xove nas seccións vespertinas non sufriron cambios respecto da edición de 2023. Nuns tramos rápidos e moi técnicos, 75 equipos conformaron unha lista de inscritos, na que non faltaron os primeiros espadas do certame. Senra, Meira, Verdomás, Jorge Pérez ou Alberto Otero partían como claros candidatos a loitar por estar no podio final dun rally que puntuou para 3 das copas promocionais do certame. Referímonos a Pirelli, AMF, MS, o Volante FGA e o Criterium Recalvi. Pero antes de iniciar o repaso a todo o corrido nesta cuarta parada do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys, imos vos presentar como se traballa nas entrañas dunha proba como esta. Coñecemos un pouco mellor o labor da caravana de seguridade que coida ata un mínimo detalle para que equipos e afeccionados poidan gozar de cada unha das especiais. Hola, son Moisés García, son delegado de seguridade da Federación Galega e tamén son observador en rallies. Ele é Modesto, é o meu copiloto, tamén fai funcións de delegado de seguridade e observador, como xunto meu. A nosa tarea nos rallies, inicialmente, son dúas grandes. Por unha parte é delegado de seguridade, que un rally para nós empeza moito antes que hoxe aquí. Empeza ao mellor uns 40-50 días antes, comprobando que isto é masizo, está ben. Isto é o libro de seguridade, isto é o roadbook, o itinerario que van seguir todos os participantes. Nós, como delegados de seguridade, o que principalmente temos que facer é, cando chegamos a un tramo, como é un tramo cortado, é un tramo onde van competir, ten que cumplir unhas condicións de seguridade mínimas. Despois, como observadores, o que temos que facer é, cada prueba pasa un examen, por dicilo así. Bueno, pois, tamén empeza 70 días antes, ten que entregar unhas documentacións, as documentacións teñen que cumplir unhas especificacións, bueno, pois ese examen é que se cumplan esas especificacións. Como, por exemplo, aquí agora son as verificacións técnicas, ten que ter os seus extintores, ten que estar coberto, ten que haber oficiales, ten que ser xente que oficial, non pillas un da rúa e ven aquí de verificador técnico, non, ven unha persona que ten unha licencia que sabe, sobre todo, hoxe o que máis se mira son as medidas de seguridade. Toda a caravana de seguridade ten que funcionar, porque isto é como unha cadena. Cada eslabón ten que poñer o seu granito para que haiba cadena, porque se falla un, é difícil de que non rompa a cadena. Durante a proba nos temos que dar o ok para que o rally fágase, digamos, no horario establecido. Primeiro sempre prima a seguridade, iso ante todo. Entonces, nós o que procuramos facer é ir facendo un traballo, unha labor durante o treito, o que solo ver sempre, vou mirando cos GPS onde están a posición dos coches da caravana e onde vamos nós, e sempre teño a referencia da saída da hora do dorsal número 1, porque é un momento crítico. Se eu estou nun kilómetro 4 e o dorsal número 1 sai un minuto e son 14 kilómetros, temos un problema. Nos pasamos por un montón de experiencias
Sitios que non parecen ser sitios conflitivos, que ao final o son. Sobre todo, eso, hai curvas que engañan moitísimo. Como piloto, pois claro, xa máis ou menos temos un pouco conocidas esas trampas. Nos facemos o traballo para vos, para que vos podades vir, ver un tramo, sabes, estar disfrutando cos amigos, coa familia, pero podemos disfrutar en seguridade, poñervos sempre en sitios altos, seguide sempre as recomendacións da xente, a veces cando decimos aí estás mal, non o decimos simplemente por presumir, no, decímolo porque realmente vemos un riesgo aí niso. Tamén pensade que a maioría dos, en este caso, 76 participantes que están aquí, tiran moitos dos seus aforros para poder correr. Hai que intentar non parar os treitos, de que a xente este ben situada e de que entre todos temos que remar todos para o mesmo sitio. Así é o traballo dunha caravana de seguridade nun rally como este, nun Mariña Lucense, que na parte deportiva nos volveu deixar o dominio absoluto de Víctor Senra, co Citroën C3 World Rally Car. O piloto de Dumbría contou para esta proba con José Murado nas funcións de copilotaxe. O líder do campeonato arrincou a matinal sen sobresaltos, marcando xa notables diferenzas nas primeiras pasadas polo Vicedo e Ourol, sobre Alberto Meira e un gran Dani Berdomás. O piloto coruñés sobrepúxose no discreto arranque do Vicedo, especial na que deixou 17 segundos sobre Senra e 10 sobre Meira, para voar nos 3 seguintes tramos, chegando a marcar un scratch na segunda pasada por Ourol. 120, tras el árbol, trazar derecha 6 menos, sale, por dentro, izquierda 9, abrimos 10, y frenos poco tarde, y 7 menos, cambia por dentro, a de 8 doble, 40, y frenos, poco tarde, y 6 más rápida, sale de 9, A matinal deixaba a Senra e Murado como líderes sólidos con pouco máis de 25 segundos de vantaxe sobre Dani Berdomás e Brais Mirón, moi axustados o 208 T16, unidade que sustituiu o Polo R5, co que se subiron o podio en Noia. O coruñés conseguiralle arrebatar a Alberto Meira e a Avelino Martínez a segunda posición na xeral no último tramo da mañá. Pois coda Fabia, o de Gondomar non tiña o ritmo de outros rallies e iso quedaba reflectido na táboa de tempos. Poco tarde, se te corta a fondo, se cierra ceñero, ojo agua, 50, derecha por izquierda se te a fondo, por derecha se te corta muy pronto ceñir, 20, izquierda se te corta a fondo, salimos tope fondo, 200. Jorge Pérez e Miriam Vera co Hyundai si estiveron moito máis cómodos neste rally, pechando as dúas primeiras seccións na quinta posición, xusto por detrás de Alberto Otero e Jordán Vázquez, coa outra unidade do C3 World Rally Car. Senra e Murado seguían lanzados cara a cuarta vitoria consecutiva do campeonato, mentres que a tarde apuntaba a unha bonita loita a 4 polas dúas restantes posicións do podio. Cos equipos recuperando forzas para o último 4 especiais, a sorpresa chegaría xusto ao comezo da terceira sección. No quinto tramo, o de Cervo, Dani Berdomás e Brais Mirón eran penalizados con 50 segundos tras entrar tarde no control horario, botando por terra prácticamente todas as opcións de aspirar ao podio. A pesar de marcar o cuarto mellor tempo nesa especial, na xeral ían xa a 46 segundos de Jorge Pérez e Miriam Vera, que pechaban co Hyundai as 3 primeiras posicións. Pérez e Beira sacaron a mellor versión da tempada nas dúas últimas seccións, asentándose na terceira posición con 3 segundos, scratch, e quedando a pouco menos de 8 segundos de Alberto Meira e Avelino Martínez ao final do día. A vitoria foi cousa de Senra e Murado, que con outro 4 scratch máis na sección vespertina pecharon o rally Mariña Lucense cun minuto e 20 segundos de vantaxe sobre Alberto Meira e Avelino Martínez. O de Dumbría impúxose tamén na agrupación 1, nesta cuarta proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Un rally que se nos dou ben desde o primeiro tramo, fixemos todos os tramos sen cometer ningún erro,
o coche de 10, así que nada, contentos coa victoria e seguir sumando. Creo que todos os tramos tuveron aí os tempos moi similares, non hai ningún que marcara moita diferencia, creo que todos os tramos son bastante equiparados. Alberto Meira e Avelino Martínez salvaron o día irregular en canto a ritmo cun segundo posto importante en termos de puntos. A penalización sufrida por Dani Verdomás eliminoulles un duro rival na segunda parte do día polo segundo posto. O de Gondomar sumou a cuarta victoria no Supercampeonato R5 Pirelli Recalvi, que o afianza aínda máis a fronte do certame. A ver, ese foi un rally moi bonito, moi complicado ao mesmo tempo, bueno, nós esta semana tuvemos moitísimo traballo, porque estamos cun proxecto que esta semana saldrá, traballando moitísimas horas, a verdad que non descansamos moito, pero bueno, o rally pola mañá bastante ben, e bueno, foi unha mágoa que tuvera o problema que tuvo Verdomás, senón eu creo que estaría adiante, que iba gañando, bueno, foi unha mágoa iso, pero bueno, os rally son así, nos é un resultado moi bo de cara ao campeonato e ao supercampeonato, e bueno, darlle as gracias a todo o equipo, a todos os sponsors, e moi contento. A terceira posición final neste Rally Mariña Lucense foi para Jorge Pérez e Miriam Vera. Primeiro podio da temporada para ambos, que aproveitaron a penalización a Dani Verdomás para conseguir esa posición. Gran segunda parte do día para eles, que estiveron por diante de Meira e Martínez, logrando conter ademais a Alberto Otero e Jordán Vázquez, que non tiveron o ritmo suficiente para dar caza o de Salceda. E o rally, a verdad que nos íbamos a tomar con outra filosofía distinta que acabamos. O noso objetivo sobre todo era acabar o rally sin meternos en moitos jaleos. A mañá empezámola con calma e iso, non era a nosa guerra realmente lucha pola vitoria, pero bueno, os tramos da tarde sabía que me gustaban máis, sabía que Sobe e Cervo eran tramos que se adaptaban máis a min. Pude facer unha mañá bastante boa, salvo o tramo de Ourol, que era un pouco difícil e me costaba coller o ritmo, eu tampouco quería arriesgar moito. Pola tarde si me sentía máis cómodo e bueno, ao final lanzámonos un pouco, as primeiras pasadas sobre todo intentamos sorprender un pouco a Alberto, e depois o problema que tuvo Verdomás, intentamos pois un pouco pillalos, no? A verdad que saiu ben, no? Aquí estamos no podium, ao final tuvimos que meterlle presión a Alberto, que as dous no último tramo ganamos e no anterior solo nos ganou por 700 milésimas, o sea que tuvo que apretar. O top 5 no Mariña Lucense completaron o Alberto Otero e Jordán Vázquez co C3 World Rally Car, mentres que na quinta posición concluíron Dani Verdomás e Brais Mirón co 208 R5. Resultados que deixan a clasificación do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys da seguinte maneira: Víctor Senra é líder con 160 puntos, Alberto Meira, segundo con 128, Dani Verdomás, 74, cuarto Jorge Pérez con 80 puntos, Alberto Otero 60, Iago Camaño 52, no sétimo lugar Alberto Nimo con 40 puntos, os mesmos que Antonio Valcárcel. Imos agora co repaso polas diferentes copas promocionais deste Rally Mariña Lucense. Comezamos pola Pirelli Driver Autia Top 10B. Tras 4 probas, Antonio Fernández Valcárcel consolídase como líder na xeral ao sumar no Mariña Lucense o seu segundo triunfo do curso. Sextos na xeral absoluta do Rally co Evo 10, Valcárcel e Alberto González foron os absolutos dominadores con 7 scratch nos 8 tramos do rally, deixando a máis de 2 minutos e medio na clasificación a Manuel Souto e Laila Porta. Estes últimos, Citroën DS3, impuxéronse dentro da agrupación 2. O podio na Pirelli Driver Autia Top 10B completaron o Pedro Reija e Adrián Álvarez co 306 GTI. A verdad que o primeiro tramo, o do Vicedo, era o que máis claro tiñamos que salir a correr para intentar, porque, bueno, o Tino sabía que iba a ser duro, entonces xa salimos bastante ben no primeiro tramo e fixamos unha distancia boa. E despois do día, bueno, despois pola tarde abandonou, xa íbamos 35, pero, bueno, sin complicarnos moito hora pola tarde, porque estaban bastante delicados. A verdad que levamos 3 anos correndo Mariña e nunca déramos acabado, entonces, pues este ano ganando, pues mellor imposible.
Na Pirelli AMF-MS, o Rally Mariña Lucense mostrounos que ata o último control horario da proba todo pode pasar. Os líderes Álvaro Pérez e Manuel Estévez marchaban enfilados cara á súa terceira vitoria consecutiva na Copa, pero no penúltimo tramo a rotura dun trapecio do Citroën obrigounos a abandonar. Un final inesperado porque ambos contaban cun colchón de máis de 2 minutos e 20 segundos na xeral sobre Óscar Gallego e Uxía Rodríguez. Pérez e Estévez sumaran todos os scratch do rally, pero ao final o triunfo, o primeiro da tempada, levouno a dupla Galego e Rodríguez co Suzuki Swift. Bo rally de ambos que lle pega unha volta a xeral da Copa, situándose como novos líderes por diante de Álvaro Pérez e Manuel Estévez. A verdade é que, bueno, creo que despois de tantos anos seguindo a Copa, pois nunca tuvemos o bo sabor de boca de lograr unha victoria, pois neste rally tocounos, creo que realmente non é merecida porque Álvaro estaba a outro nivel, pero bueno, as carreiras son así, decidiuse todo no penúltimo tramo, que el sufriu unha avería, e nós, despois de luchar todo o día, estábamos aí ao acecho e tivemos a suerte de heredar a victoria dentro da Copa neste rally. O podio nesta Pirelli AMF-MS completaron o Javier Eiras e Álvaro García, segundos clasificados co Citroën Saxo, mentres que a terceira posición foi para Francisco Cebei e Óscar Cerrín, con outro Saxo VTS. Onde non houbo opción a sorpresa foi no volante FGA. Terceira vitoria consecutiva para Marco Lorenzo e Diego Gil, co Peugeot 106, que se disparan na xeral da Copa e tamén dentro da PXP 25. Os líderes foron moi superiores durante o día, mostrando un ritmo alto que os colocou mesmo dentro dos 10 primeiros equipos na xeral absoluta. Lorenzo e Gil amasaron unha renda importante nas dúas pasadas polo Vicedo, que os levou a terminar as dúas seccións matinais con máis de medio minuto de vantaxe sobre Adrián Torreiro e Pedro Rivas. A tarde tampouco trouxo sobresaltos e con outro 4 scratch máis pecharon o triunfo cun minuto e 16 segundos de vantaxe sobre Torreiro e Rivas. O podio completaron o Roberto Suárez e Cristina García cun Peugeot 206. Podio, por certo, inédito, este ano no volante FGA. A verdade que, bueno, polos tramos da mañá considerábamos que serían os que marcarían as diferencias. Nada, intentamos apretar en Vicedo porque eran 15 km, era o tramo máis largo do rally. A verdade que nos saleu ben xa tanto o primeiro, a segunda pasada tamén. Evidentemente se levas unha base da primeira, pois despois a segunda é moito máis fácil. Nada, en Ourol tamén apretamos, pero bueno, sin grandes filigranas porque a verdade era un tramo moi complicado, sin embargo non establecía grandes diferencias. E pola tarde, nada, dedicámonos a manter un ritmo alto, pero sí que, bueno, sin meternos en jaleos de zonas sucias, atacar demais, zonas rotas, evitar averías mecánicas. E nada, ao final, pois, como diste, a terceira vitoria, nós encantadísimos. Onde tamén houbo unha intensa loita pola vitoria foi no Criterium Recalvi, a copa máis numerosa coa presenza de 14 unidades neste Rally Mariña Lucense. Na segunda cita do ano, Geray González e Xoel Álvarez conseguiron o triunfo, o segundo consecutivo para eles. Creo que foi un rally bastante bo, sí que é o que dices tú, foi un rally bastante selectivo no que tuvemos que decidir moitas veces onde podíamos correr e onde non para non acabala liando. Bueno, creo que é o que se basa sobre todo no equipo e a dinámica de traballo que temos, que é o que queremos intentar, ser regulares todo o ano. Bueno, non liala, pasalo ben, pasar os tramos e intentar chegar para que cerrado, se é posible primeiro, pois primeiro. A 36 segundos quedaron na xeral final Adrián Regueira e Sergio Fernández cun 106. Esta dupla foi a única que se mantivo á sombra dos líderes durante toda a xornada, chegando a marcar 4 scratch nas 8 especiais do rally. A terceira posición final foi para Elliot Gómez e José Ramón Seoane co Toyota Aygo, pero xa a máis de 2 minutos dos vencedores. A peor parte nesta copa levaron a Raúl Delgado e Jonathan Lameiras. Ambos sufriron unha saída de estrada na segunda especial tras arrincar o rally con mellor tempo na primeira pasada polo Vicedo. Seguindo co resto de vencedores por agrupacións, na 3 impuxéronse Borja Vilanova e Ronsel Fernández cun Seat Ibiza.
Fixérono con medio minuto de vantaxe sobre Daniel Martínez e Carlos Mariña, o volante dun Citroën Xara. O podio completaron Manuel Nieves e Rubén Sánchez. Marcos San Román e Daniel Rodríguez foron os vencedores na agrupación 4, co Renault Clio Rally 5. Esta dupla, bolseira pola Federación Galega de Automobilismo, avantaxou en algo máis dun minuto a Marco Lorenzo e Diego Gil. Mais aló do Rally Mariña Lucense, a actualidade do mundo do motor, na nosa comunidade, deixounos un bo puñado de noticias que repasamos desde xa neste novo capítulo de Contra o Crono. O Campeonato Galego de Autocross celebrou no trazado do Castro a primeira proba da tempada. Na clase 1 para vehículos de ata 1.600 centímetros cúbicos, vitoria para Javier Lea, cun Citroën Saxo. O piloto de Arteixo Motorsport avantaxou nun segundo e 7 décimas a Manuel Felípez con outro Saxo. O podio completouno Eloi Castro. Salimos últimos, quedamos primeros e nada, circuito complicado e polas condiciones e nada máis. A seguir el campeonato e punto. Na clase 1 para vehículos de máis de 1.600 centímetros cúbicos, primeiro triunfo da temporada para John López, moi superior na final, na que avantaxou en meta a Daniel Castro en 37 segundos. Iván Fernández acabou na terceira posición cun Peugeot 206 a 50 segundos do gañador. Na final, bueno, arranquei segundo, un error do que iba primeiro, pois cometeu un error nunha curva e conseguí adiantalo e acabei ganando a carreira. En Carcross, 14 pilotos tomaron parte na final da clase 3, na que Beto Lorenzo se mostrou moi sólido nos 8 xiros ao trazado. Vitoria para el, con algo máis de 22 segundos de vantaxe sobre Sergio Suárez e Alejandro Medín. Lorenzo impúxose ademais na Copa MRF, unha das novidades esta tempada no Campeonato Galego de Autocross, e que se puxo en marcha no Castro. A carreira empezamos un pouco mal, nos entrenamentos fomos collendo seguido ao piloto de adiante e non dimos unha volta 100% rápida, que empezamos novenos. Na primeira semifinal xa algo mellor, que salimos quintos e conseguimos finalizar segundos. Na última manga clasificatoria ganámola e agora íbamos aí un pouco peleando co ritmo de diante e salimos beneficiados e conseguimos a vitória. Na clase 4, Enrique Castro cun Evo 6 arrasou na final, na que deixou cunha volta perdida o resto dos integrantes do podio. Mario Ríos finalizou en segunda posición, mentres que David González acabou terceiro. Pois a carreira empezou bastante ben, parecía que nos iba a acompañar o tempo, pero despois, bueno, na segunda manga xa empezou a chover, e, bueno, despois estaba un pouco roto, pero polo menos dounos para disfrutar nos entrenos libres, e máis na clasificación, e máis na primeira banca. Despois na final xa empezaba a secar, pero agora saímos con ganas de correr un pouco máis. Na clase 5, a dos Carcross Junior, vitoria para Daniel Cierto, con Daniel Abellón e Álex Mariño, pilotos bolseiros da Federación Galega, ocupando as dúas restantes posicións do podio. Pois a primeira carreira foi moi bonita, pero con moitos fallos, hai que aprender pouco a pouco e seguir aí a ver como vamos. Pero despois as dúas clasificatorias de carreiras, por mala salida e iso, nos puxemos quintos. Por agora bastante ben a experiencia nova co Carcross. Do Castro ímonos ata Arteixo, segunda parada da tempada do Campeonato Xunta de Galicia de Autocross. Máis de medio centenar de equipos deronse cita nesta proba marcada pola igualdade nas diferentes mangas de carreira. Na clase 1, primeira vitoria da temporada para Martín Castro por diante de Manuel Felípez e José Cambón. Salimos, íbamos en tercera posición, sabíamos que los de adelante estaban penalizados, pero bueno, teníamos otra vez a Manuel atrás apretando y bueno, teníamos que atacar y defendernos a la vez, pero bueno. Na clase 1 para vehículos de máis de 1.600 centímetros cúbicos, intensa final a vivida entre Daniel Señarís e Felipe Santos. O primeiro, Kundaebu Lanos, logrou cruzar a liña de meta con apenas 8 décimas de vantaxe ao final da carreira. Terceiro terminou Daniel Castro, pero xa a 6 segundos do vencedor. Felipe apertoume, non contaba que apertara tanto, pero apertou esta última volta. É nada, a clave é bons entrenamientos, poder salir na primeira línea, arrancar diante e listo. Na clase 3, a de Carcross triunfo para Ioritz Zalo Echevarría. Un Yacar avantaxou na final a Alejandro Medín en 8 segundos e 3 décimas. O podio completou no Esteban Trigo a case 11 segundos do vencedor.
Sergio Velo, que partía dende a pole tras ser o máis rápido nas clasificatorias, quedou fora da carreira a falta de 2 voltas pro final. Desde la primera vuelta nos hemos puesto primeros, luego ya hemos tirado y muy bien. Y agradecer a mis padres, a mi asistencia, a todo el equipo Yakar, a Darío y a Perfecto que nos ayudan mucho. Sergio Busto impúxose na Copa MRF con Iván Couto na segunda posición e Javier Senín terceiro. En Carcross Junior, Manuel Bermúdez impúxose nunha axustada final a Joao Agra, por pouco máis de 4 décimas, mentres que a terceira posición foi para Iago Rodríguez, triunfador ademais dentro da Copa MRF Junior. Este é o meu primeiro podio. Estou moi emocionado porque aparte de na casa, que é un circuito que gustame moito, pois é o que primeiro corrín e a verdade é que estou moi contento porque as cousas saíron moi ben este fin de semana. A próxima proba do Campeonato Xunta de Galicia de Autocross disputarase o próximo 8 de xuño en Carballo. Máis de 70 equipos deronse cita no arranque do Campeonato Xunta de Galicia de karting que se disputou no circuito da Magdalena en Forcarei. Fin de semana complicado pros pilotos polas malas condicións meteorolóxicas que provocaron mesmo a suspensión de algunhas mangas de carreira. En rookie, vitoria para Aroa Fernández por diante de Nicolás Fernández e Iago Rodríguez. En mini, Kevin Fernández fixose co triunfo tras a disputa de 2 carreiras oficiais. A segunda posición foi para Jaime Teijeiro, mentres que terceiro concluiu Jorge Núñez. En junior disputáronse 2 competidas finais nas que Alejandro Méndez logrou o triunfo por diante de Daniel García e Adrián Regueira. En senior, Alexandre Mariño, piloto bolseiro pola Federación Galega na modalidade de autocross, foi o vencedor, superando no cómputo global das 2 finais a Brais García e Lucas Merlán. A categoría raíña, a de KZ, deparou 2 finais de moito nivel coa vitoria para Nacho Aviñó. Guillermo Carrera e Xosé Brais acompañaron nun podio cos 3 primeiros equipos da categoría KZ2. O vencedor en KZ foi Ernesto Docinque, cuarto clasificado final. O Campeonato Xunta de Galicia de karting fai un parón ata o 20 e 21 de xullo nas Pontes. As pésimas condicións meteorolóxicas condicionaron a celebración do Rally Mix Concello de Touro, primeira proba do Campeonato Xunta de Galicia da especialidade, na que se suspenderon os 2 tramos cronometrados da segunda xornada. Con máis de 30 equipos inscritos, Pisco Bentín foi o dominador da clase A e tamén da xeral absoluta. Bentín avantaxou nun minuto e 15 segundos a Manuel Rey cun Quincar. O podio absoluto completouno David González con outro Yakar Cross. É unha carreira un pouco complicada polo tempo bueno, a ver, Touro sempre foi moi bonito pero este ano, bueno, pois polas condicións así do tempo estuvo algo complicado pero bueno, isto sabemos o que vimos e hai que correr. A sobresaínte actuación de Bentín, o máis rápido nas 3 especiais disputadas, completouse co triunfo na Copa MRF por diante de David González e Antonio Viloria. Na clase B, Tino e Jorge Iglesias arrincaron con vitoria temporada ao volante do Fiesta N5. A 7 segundos e medio quedaron César Garabatos e Santi Nieto cun Evo 10. Estes últimos impuxéronse ademais dentro da Copa Pirelli 4x4. Moi contentos pola carreira, sobre todo porque dá primeiro, espero darlle unha boa a todos que puderon acabar. E sobre todo a organización que traballaron todo o que puderon. A nós saleu-nos bastante ben, a verdad, dentro do que cabe, pillamos un coche no tramo porque tuvo unha avería na primeira pasada, complicóusenos, creo que remontamos bastante ben, estamos contentos co resultado. Gustaríanos que se pudera acabar a carreira, pero o tempo non axudou. A terceira posición final nesta clase B foi para Arturo Cota e Diego Blanco cun Seat León 4x4. Juan José Pintos e Joel Souto impuxéronse na Copa Pirelli de tracción dianteira co 208 R2, mentres que na Copa Iniciación de Escuadras traballada a vitoria de Marcos Lousa e Raúl García, cun Citroën Saxo. O máis importante desta carreira é que volveu o meu copiloto, estamos entrando outra vez en batalla cos demais compañeiros. As circunstancias foron moi malas, foron moi adversas, moita lama, o tramo moi roto. Unha cousa clara que tiñamos era que íbamos a ir con idea de adaptarnos. A suerte que Chiño viña ao 100%, ainda falta un pouquiño máis para ir ao 120, pero bueno, vamos moi ben e contentos, os resultados bastante ben.
A seguinte proba do certame será no Rally Mix Sidra da Estrada, do 14 ao 16 de xuño. Outro certame que se puxo en marcha foi o Campeonato Xunta de Galicia de Slalom, coa primeira cita celebrada en Guitirir. Rubén Gandoi, cun Peugeot 206, alzouse coa vitoria tras marcar o mellor crono nas dúas mangas oficiais da carreira. A máis de 4 segundos quedou Antonio Amor cun Seat 1430. A terceira posición na xeral final foi para Daniel Mellado cun BMW a 5 segundos do vencedor. Na categoría de debutantes impúxose Adrián Insua cun Seat Arosa, mentres que no trofeo feminino a vitoria foi para Mari Quiñachao. Jacobo Senín é o primeiro do Campeonato Xunta de Galicia de montaña tras gañar a primeira cita da tempada en Taboada. O campeón de 2023 foi o máis rápido nas dúas xornadas de competición, establecendo o mellor tempo en cada unha das mangas oficiais. Senín estableceu ademais unha nova marca no trazado de Taboada cun tempo de 1:33.8 na segunda subida oficial, mellorando o que el mesmo marcara o ano pasado. Corremos, pero bueno, ano pasado tamén estaba máis mollada a carretera, este ano pues, collémola máis seca, con certas humedades e tal, non era difícil de baixar o tempo tampouco. Pero bueno, co que teñamos, salvamos os moles. Alexis Vieitez, cun Fórmula Dicode, quedou a 2 segundos e 8 décimas de Senín, mentres que Jesús Pombo pechou a zona de podio co Tatús. Encarrozados, debut con vitoria para Javier Carballo, volante do Porsche 991 GT3. O piloto da escuadra Luintra foi o máis rápido nas 4 mangas oficiais da carreira e superou a Jorge Pérez Alonso en 4 segundos e 3 décimas. Manuel Senra, co Ford Fiesta World Rally Car, finalizou na terceira posición a pouco máis de 7 segundos do vencedor. Manuel Rigueira foi o máis rápido dentro do desafío cumbo de montaña, mentres que Pisco Ventín fixo o propio en Carcross. Por último, Breogán Abalde e Borja Monteagudo impuxéronse na categoría de regularidade desta primeira proba do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña. A seguinte parada disputarase na provincia de Ourense do 24 ao 26 de maio con motivo da celebración da subida a Vilar de Barrio. A Deputación de Pontevedra, en colaboración coa Federación Galega de Automobilismo, presentou esta semana a primeira edición de Máis Talento Motor, un proxecto que dará a oportunidade a un piloto pontevedrés de competir esta tempada na Sandero EcoCup Galicia. Trátase dunha selección que está limitada a mozas de entre 18 e 24 anos que estean censados en calquera dos concellos de Pontevedra. É unha gran aposta do ente autonómico polo deporte base en a nosa comunidade. A sétima parada do curso escolar da FGA nas aulas visitou o Colexio Lareira de Vigo, onde Alberto Meira exerceu de anfitrión coa presenza ademais do Dacia Sandero, protagonista do proxecto Máis Talento Motor. Máis de 100 alumnos de quinto e sexto de primaria recibiron nocións de automobilismo da man do campeón de Gondomar. Así, co repaso ás noticias máis destacadas, despedímonos. Facémolo, como sempre, coa imaxe dos protagonistas do Rally Mariña Lucense. Un podio final con Víctor Senra e José Murado no máis alto. Próxima parada, Rally de Pontevedra. Ata entón, aquí na G2.